Ai, María, pois a mí podes ter unha vida política máis tranquila. Con quen? Es jueves. Todas las ventanas. Una información política, que si no voy a estar toda la semana no sabe nada. Tiempo, vale. Vale, hablo con ellos, vale. Ah, vale. Ah. Además, vale. Lo típico, super normal. Es para que vaya tranquilo y vaya Funciona por tarjetas de parking, eh? No. Ah, ya. No, vino el. Todos que va con De momento uno, pero que esto sí que Cando vexas que. Quen es ese chico que dirige? Pois veo bien que no deje pasar, que proteste por haber dejado pasar a ese, que no debía de pasar. Xa salimos da prensa. Sí, oh, sí. Ah, Cuidado, cuidado. Sí, vamos a tomar a broma. A ver, a ver. Es que 10 minutos después. Después de las 10. Que 35 personas se iban a. Respirar parece fácil, ¿no? Simplemente hay que tomar aire. Este se filtra, calienta y humedece. Recorre faringe, laringe, tráquea y llega a los pulmones por los bronquios gracias a la contracción del diafragma. El oxígeno pasa por los alvéolos bronquiales y llega a la membrana alveolo-capilar donde se intercambia por CO2. Y todo esto pasa sin que te des cuenta. Así de fácil. En DKV hacemos algo parecido. Nos encargamos de todo lo complicado. Alcalde, como está el pleno? Ahora volvemos y daremos una declaración. Vale. Pero tened cuidado, sabes para atrás porque la Transfugismo no. Democracia sí. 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 Franco arriba. Esto é unha. Franco arriba. Esto é unha. Respirar parece fácil, ¿no? Simplemente hay que tomar aire. Este se filtra, calienta y humedece. Recorre faringe, laringe, tráquea y llega a los pulmones por los bronquios gracias a la ¡Nós arriba! Esto é un atraco! A nós arriba! Esto é un atraco! A nós arriba! Esto é un atraco! Nós arriba! Esto é un atraco! Nós arriba! O xeito do PP! Nós arriba! O xeito do PP! A nós arriba! Esto é un atraco! ¡Esto non é un caño! ¡Esto é un atraco! ¡Vaya ¡Vaya mafiosa! Arreivosa! Vaia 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 mafiosa! Vaia mafiosa! ¡Cantemos a Reigosa! ¡A mafiosa! ¡Cantemos a Reigosa! Arreivosa! Vaia mafiosa! Arreivosa! Vaia mafiosa! ¡A mafiosa! ¡A mafiosa! ¡Cantemos a Reigosa! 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 ¡Mafiosa! ¡Cantemos a Reigosa! ¡Mentira! ¡Mentira! Tengo una foto del alcalde saludando. ¡Mentira! ¡Mentira! ¡Por ti, con pesetas! Sí o sí. Josetxu, pasa o micro. No, retira, espera. ¡Vendida! ¡Vendida! ¡Por un céntimo! ¡Vendida! ¡Vendida! ¡Por un céntimo! ¡Vendida! ¡Vendida! ¡Por un céntimo! Todas as cámaras están. Democracia sí! Transfugismo no! ¡Democracia sí! ¡Democracia sí! Transfugismo no! ¡Democracia sí! Son Luis Pérez da plataforma Transfugismo non, Democracia sí. ¡Democracia sí! É porque estamos aquí. ¡Transfugismo no! Bueno, estamos aquí para manifestar de novo o noso total rexeitamento, a nosa indignación dunha parte moi grande da cidadanía lucense que de algún xeito hoxe ve vulnerada pois esa vontade popular expresada maioritariamente por forzas de esquerdas nas urnas nas últimas eleccións a través dunha manobra corrupta que pode ser legal, pero dende logo non é lexítima, está moi afastada do ben común e do servizo á cidadanía. Pero hoxe tamén erguemos aquí memoria democrática do que acontece estes días, deste bochorno, e iníciase un camiño no que imos resignificar o que significa gañar e perder en democracia, e vais demostrar no seu debido momento en maio de 2027 o Partido Popular de Lugo a través das urnas, que é como se gañan e se perden as eleccións, non promovendo prácticas corruptas e o transfugismo. Eses argumentos de que a cidade está paralizada, o goberno é feble, que ten unha ferramenta legal hasta a moción de censura, que lle dirías? É unha ferramenta legal, dende logo, pero non se sustenta hoxe en día na realidade do Concello de Lugo. Un goberno de esquerdas no Concello situou a cidade como motor económico de crecemento sostible, de desenvolvemento, situounos no centro da vanguarda cultural, e as políticas do PP, que xa sabemos, por desgraza, moi ben cales son,. non teñen nada que ver con isto, por suposto, non xustifican unha moción de censura, de novo, corrupta e apoiándose nunha confirma tránsfuga. Por último, non sei se queres facer Democracia sí! Transfugismo no! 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 Reigosa vendida, aquí hai calderilla. Reigosa vendida, aquí hai calderilla. Hola, Franco. Sí, eu. Sí. A proposta cultural pode ser devastadora, eh? Porque todo o que tocan se fai. Manos arriba! Manos arriba! Manos arriba! Este é un atraco! Manos arriba! Manos arriba! Manos arriba! Este é un atraco! Manos arriba! Este é un atraco! Manos arriba! Esto é un atraco! Mans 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 arriba! Esto é un atraco! Manos arriba! Esto é un atraco! Mans arriba! Esto é un atraco! Mans arriba! Esto é un atraco! Manos arriba! Esto é un atraco! Manos arriba! Esto é un atraco! Mans arriba! Esto é un atraco! Manos arriba! Esto é un atraco! Es que fue por el micro. ¿Qué pasa? Manos arriba! Ponte tú aquí conmigo a la izquierda, y así puedo ponerme yo pegado a él, para es que si no, no. Porque le ha pedido la gente. Quen ven? Vale, non? Manos arriba! Esto é un atraco! Manos arriba! Manos arriba! Manos arriba! Esto é un atraco! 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 Este es un atraco! Manos arriba! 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 Lugo non se vende! Manos arriba! Lugo non se vende! Atende! Lugo non se vende! Atende! Lugo non se vende! Cambia! Atende! Lugo non se vende! Lugo atende! Lugo non se vende! Lugo atende! Lugo non se vende! Lugo non se vende! Cambia! Atende! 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 Probando, probando. Cambia, atende, Lugo non se vende. Lugo non se vende. Ten cuidado de falar moi, sabes, está pillando o micro audio de aquí, sabes, se falas con alguén ou tal, ten en conta, ou dan a min, vale. Eu deixo, deixo no bolsillo, así. Lugo non se vende. Cambia, atende, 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 Lugo non se vende. Atende, Lugo non se vende. Nos colocamos. Eso. A ver, Espera, vamos a arrimar un pouco para atrás. Un pouco para atrás. Un pouco para atrás, por favor. Vale. Atrás, aí. Un momento, un momento. Estamos todos? No, aínda non. Non estamos. Espera un momento, espera un momento. Non estamos, Fer, estás Sí. Todos. Dani, tercer lugar. Su nombre primero. Sí. Rubén Arroxo, voceiro do BNG de Lugo. Bueno, primeiramente, moitas grazas a todas e todos vós. Eu quero dedicarlle estas primeiras palabras a todas as persoas que se están hoxe aquí manifestando defendendo a democracia de Lugo. Porque o que vamos a ver no día de hoxe é un auténtico golpe de Estado municipal, algo que nunca se viu na historia de Lugo. Que haxa unha tránsfuga que este vendendo os veciños e veciñas da nosa cidade. Pero non só iso, a un partido popular que se atreve a mercadear cunha tránsfuga para intentarse facer co goberno de Lugo a toda costa. É un auténtico escándalo democrático. É algo que non se viu e que está tendo un custe en Lugo agora mesmo tremendo. A sociedade está totalmente indignada, a sociedade teme a situación de inestabilidade que se está a crear durante estes días e aquí hai algo que hai que ter totalmente claro. Lugo é unha cidade seria, é unha cidade digna e Lugo non vai esquecer este golpe de Estado municipal que pretende dar no día de hoxe o Partido Popular. Gracias. Transfugismo non! Democracia sí! Democracia sí! Transfugismo non! Democracia sí! A culpa de quen é o francocismo do PP. A culpa de quen é o francocismo do PP. A culpa de quen é o francocismo do PP. A culpa de quen é o francocismo do PP. A culpa de quen é o francocismo do PP. Está el alcalde. ¡Viva de Miguel! ¡Viva Miguel! ¡Viva Miguel! Joder, tengo la otra. Tengo que acercar el micro. Tranquilos. Perdón. A ver, por favor. Esperemos, por favor. Abride, chicos. Abride. A ver, escoita, calma, que aí. Xa. Un segundo, perdón, alcalde. Vale, un momento, un alcalde, segundo, por favor. porque non estamos todos. Ala, alto, Si falta media hora, non vos apuréis, que temos tempo Que hai pa todos. La vida es larga, o día tamén. A ver, os Estamos. Están todos os compis gráficos? No. No. Es que tú estás de A ver, estamos venga, aquí. abrir O si no, espera, se lo digo a mí. A ver. A ver, Haxa calma, xa. organización. Venga, eso, espérame, que estás aquí atrás. Estamos todos, sí. Sí. Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Gracias por acompañarnos e todo apunta a que vamos a asistir á materialización de un ataque aos valores democráticos, á ética política e á voluntade popular desta cidade expresada nas urnas. É unha moción inxusta, inoportuna e indignante, porque non obedece a construir unha alternativa de goberno para mellorar esta cidade, senón que a cumplir a ambición e as ansias de poder da persona que encabeza, utilizando o Concello como plataforma para chegar a outros objetivos. Esa é a realidade. É unha moción construída sobre a ausencia e sobre o dor. E isto non é unha opinión política, é un feito. Se os tres compañeiros que desgraciadamente faltaron estuveran, non tería lugar esta situación. Aparte desto, é xustificada sobre unha mentira, porque esta cidade avanza, medra, desarróllase, modernízase, ten proxectos. E, por último, é unha moción materializada sobre unha traición a través de ese transfugismo que é tan absolutamente reprobable e denigrante. É a forma, ademais, máis brusca de impedir a opinión popular que, como dixen, se trasladou nas urnas no seu momento e deu, pois, unha correlación de forzas determinada. Por tanto, e para rematar, que triste trasladar esta imagen inxusta e irreal da cidade. Que triste e que pena acceder á alcaldía, unha cousa tan honorable, tan honorosa, que é o máximo aspiración que pode ter unha persona que se dedica á política e que queira a sociedade. Que pena mancillar desa forma o honor dunha alcaldía como a de Lugo. Moitas gracias. Alcalde, ¿dónde queda la ética de ese pacto antitransfugismo nacional? Habrá que preguntarlo a outros niveles, pero desde logo o Partido Popular está incumplindo os seus propios estatutos que dicen que en situaciones como estas tendrían que ser expulsados do propio partido. Moitas gracias. El Partido Socialista y el BNG sospechan de ese. Se emplaza en la Xunta hacia esta... A política municipal Mira, a ver cómo se oe, eh. No, Para contabilizaros después. Tenemos que saber cuántos hay para que dejar el sitio. No, ahora son cámara de televisión española. 10, 11, 12, 13. Pois ponte neste lado, mira. Mira, Maitane, aquí. Aquí mellor. Espera, colle a silla. Colle a silla. Yo aquí te molesto, un pouco máis agachado. Sí, o sea, te vas a mover ou vas a estar quieto? Vale, ya, yo si me dices dónde no... Esta cámara aquí non tápame toda a bancada. Ah, ya. Espera, a ver si ahora... Aquí nos organizamos tranquiliños, eh? Vale, yo me muevo tamén ahora. Sabes, eu tamén fostedes a todos de coller el corte e coño un corte coa cámara lenta. Somos moitos, vamos a modo. Yo aquí bien. Sí? Sí, yo me quedo a tu lado. Si non, métete un poquinho para diante. Eu que fago? Este é o meu. Aquí podemos, non? Aí tamén hai sitio, está sudando. Dejadnos primero preparar e logo os podéis... Chicos, tenéis una cámara ahí detrás que no la podéis tapar, ¿eh? E dónde nos ponemos? Podemos poñer na sala de xunta? Pois vamos, eu vou á sala de xunta, xa está. No, igual, queda por aquí. Sí. Sí. Está aberto, está buscando polo suelo. No, no, non te cabe. Espera, que me muevo yo un segundo. Luego nos colocamos. Eu tamén. Eu tamén vou pa esquina. Chema, Chema, eu estou aquí, vale? Sí, vale. Se acaso os martes xa estáis aquí no meu e Sí, no. Eu viñen e puxen en medio. Xa, eu non, Non veño aquí a joder ninguén. Eu tampouco te quero joder. Eu dixo que se me tapas mitad. Non sei se chegaste tú antes, Eu cheguei de primeiro. Fixen unha foto para ver quen estaba. Cheguei de primeiro. Despois, me puxen, estaba frente a ti, e nada menos xente. Xa. Yo me muevo, me voy a poner aquí para no molestaros a ninguno, vale? Vou pasar de xunta, Nelo, vou pasar de xunta. Deixarnos aí no medio, sí. Tamén. Alcalde, por favor, alcalde. Por favor, alcalde. Alcalde, hacia aquí. Aí. Non sei, ao mellor está casi máis cómodo. Sí, no, sí, porque sí, pero non hai que hablar mucho ahí, sí. Eso tiene que estar libre, non lo acerquéis. Sí. Igual estás así. Arreglar, sí. No, está ben así. Necesitamos dejar libre esa cámara porque va a haber compañeros que pinchen la señal de ahí. Está libre ahora. No, tú libras, tú libras. Pero si trabajáis por aquí, tener cuidado, no estéis por aquí. Estabas tú ahí aquí en medio antes y sí que me cortas todo. Voy a estar aquí abajo justo. Vale. Vale, aquí tenemos. A mí vas a molestar si non te pegas. Sí, me voy a pegar, o sea, de hecho, mira, si me puedo poner aquí un pie. Nada, solo un pie, sí, ya está, suficiente. ¿Bien? Sí. Bien. Bien. Tampoco te molesto, ¿verdad? ¿No? Non sei, probastes algo? Probastes algo? Seguro que probastes. No, aínda non se probou. Tú dale, dale, sigue. Bueno, está cortado, non podemos tal, Juan. No salía, no está ahí, no, o sea, ahí no salía, eso tengo que yo. Ahí tú métete, o sea, free por todos lados, vale? Entonces incluso con ellos, mira, aquel é moi majo, el de gris, sí, si quieres ponte con él ahí al fondo. Sí. Sí. Espera un segundinho solo, porque voy a quitarme esto, que si no nos vamos a saco. Sí, porque aquí supongo que non pagaría. Sí. Unos 5 grados. Ya está, muchas gracias. Vosotros el audio que lo tienes por aquí? ¿Eh? Ahora mismo o estás pinchado ahora al otro mismo lado? estoy por aquí, por los ambientes. Pero a línea vén dali, non sei se Nin a línea non ten. Sí. Vale. Circunstancias non podería, O sea que non va a entrar ni Dios. No, porque non se mira neste sitio, teño que buscar un sitio, entonces non se pode parar. Pero periodistas echamos a ese. Pero con unos. Pinchamos a este. Bueno, a dos, cortamos a dos. Pero a Chema primeiro. Encima ven aí, tal, tal, Eu quería vir, pero oíches. Tu rollo a muller. Así me gusta. No, foi da Copa, que non quería vir, pero viches como veu. No, o outro entrou no HULA, me cago en Dios. Sí. Ei, perdón. Sí. Bueno, además pasei polo seminario, Como dixo Kiko. Hostia. Chema non. Eso me dicían. Oye, se me acordo unha vez cando estaba rotulando Radio Popular, el día das eleccións, eu votei por usted. Xa me dirás. Mira, finalmente ahora me decía Alfonso, por el padrino, que igual tamén, Ahora aí, tocaba guitarra, sí, Sabina, con gaita, todo. E chegou un día, bueno, o vello. Dicía que fui para estaba non sei como estaba, era a municipal. E joder, pois igual, cando se presentaba Radio Popular. Sí. Ese tamén é Eu eso, todos os luns, Bueno, penso, non se vou a ganar. Salgo al campo. Pero despois das cañas aí sí que podo, aí sí que soy profesional. De, o sea, cuando vamos Mira, cando compareces ti? Hagamos unha, perdón, como dicía alguén. Sí, probaste ya, ¿no? Pues prueba. Sí. Sí. Parece que entra. Bueno, entiende despois. Creo que estades en clase. Ah, vale. ¿Puedo dejar aquí mi ordenador? Dejo aquí El servicio antes de que empiece. Ah, podes sentar. Séntate. Te veo aí medio ocupado, sabes? Sí. Más ali fijo. Sí, non sei se aquí quintiños, porque non estemos bueno, solo. No, eu nada. Séntate, por favor. Sí, si hai No, que va, dale. Sin problema ningún. Aquí aparantadas. Sí, no te preocupes. No, tranquila. Estoy en el mismo sitio. Espera, espera. Hablamos ahora con lo ve aquí. A ver si aquí te molesto. A ver si aquí te molesto, aquí sí que te molesto, ¿verdad? Si giras. No, o sea, depende si está A ver. para... Ah, mira, sí, Sí, ahí sí. Vale, no te... Tú vas a gravar constante ou vas a hacer plano? Sí, constante. Bueno, intentaremos. Pero visto, se me entra... Pero es para coger trocitos, eh. Luego cuando hable Candia sí que lo tengo que tener entero. Vale, eu estou en directo todo o rato. Ahora mismo estou en directo, están escoitando. La última gran batalla. Me mataron a todos de mierda, Ya lo estuve mirando. Por los hijos de... Vale, Así que venga. Bien hecho. Susana. Estoy está por moverme pa allí. Sí, ahora eu moveríame pa chegada, póñoche máis claro. Sí. Y hasta me quedo allí, seguramente. Ah, bueno. Porque luego, o sea, ya no Escorza lo pilló bien y luego el PP está en este lado. Y desde aquí lo pillo todo cojonudo, desde aquí no. Que me refería después. Sí. Vale, pues nada, voy para allá. Bueno, pues aquí tes o sitio, se Vale. Estoy aquí todo en casa. Te falta Ana. Yo creo que es por dejar de que como son. Sí, Só un saludo. Mira, conectei o pincho por si vos sente máis estable. Deixo posto o 3, dele 3, dele 3. A min dame 5 minutos seguro. Se aguanta, sí, non veis, non sei non sei canto se aguanta. A mochila védelo vos, non sei. Ahora mismo están todas as tarxetas funcionando. Sí. Venga, pues. Bueno. Pero bueno, eu penso que se fai cobertura por tarxetas, é ajustable. Que se le fai cobertura por tarxetas un momento, é ajustable, pero bueno, xa está. Os dos. Os dos. Deja el coche Vas dejando coches por ahí. Es que yo me las lío. Claro, antes allí y en Sí, bueno, es porque A las 7 de la mañana. Sabes, porque digo por la zona. Ah, claro. Localizador, buscando Ahí se quedaba. Tenías un reservado. Sí, pero por la matrícula yo creo que. Bueno. De vez en cuando. Sí, muy bien. Pregunta. Bueno. técnico. Desas dúas cousas, porque Porque la señal no va ya. Audio. Se mete, Si la señal no va. Pero Está apagado. Está apagado, claro. Está apagado. Probaron o micro no seu. Vale, é desas dúas cousas. Carlos. Teño outro Pero que les da error de conexión. Les da error de conexión. Pero dices a de sonido. No se escucha. Perdón, perdón, perdón. En buena parte es gracias a ella. Sí, es la verdad. La verdad es la verdad. Vodes nas miñas compras das noches. No Fraga. Non sei, estaba, non sei que chamaba. Sí, señor, sí, sí. Cando vayamos. Eu fixen unha Si podes apagar igual ahora cambiamos. Vale. Venga, chao. Eso sí, claro. Sí, si non No, estou en están vendo. Porque lle fai xa pois con iso, creo. Pa meter a live directo. Pero que lle está fallando. Lle pregunto. Sí.. Bo día a todos e a todas. Bueno, eu chámome Ana María Rivas García, son neste intre a secretaria do Concello Pleno de Lugo. Bueno, quero iniciar a miña intervención nesta sesión, que é unha intervención bastante amplia en relación a outro tipo de sesións plenarias, tanto na constitutiva como nestas de moción de censura, teño unha maior intervención. Simplemente quería iniciar pregando, por favor, ao público asistente o máximo silencio. As sesións plenarias son públicas, pero é certo que o público ten que adoptar unha posición pasiva e non poden facer manifestacións tanto de agrado ou desagrado. Que por outro lado é humanamente comprensible, pero para eso existen outros foros. Agradezo, polo tanto, de antremán o silencio para que poidamos exercer as nosas funcións, que, como digo, son para mí como funcionaria pois máis amplias que noutro tipo de sesións plenarias, e para as integrantes da mesa de idade pois tamén supón unha novedad na súa actividade normal. Moitísimas gracias, iniciamos entón esta sesión. Sendo o décimo día hábil seguinte ao do rexistro da moción de censura que se presentou no rexistro xeral do Concello de Lugo ao señor alcalde don Miguel Fernández Méndez, reunímonos aquí no salón de sesións da Casa do Concello en pleno, en sesión extraordinaria, que foi legalmente convocada ao efecto en cumprimento do establecido no artigo 197 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral, a Lei Orgánica 5/85 de 19 de xuño, con un único punto na orde do día. Trátase da celebración e votación da moción de censura presentada o día 22 de abril do ano 2026 ao excelentísimo señor alcalde presidente do Concello de Lugo, don Miguel Fernández Méndez. Aberta, polo tanto, a sesión, comprobado o quórum de asistencia por esta secretaría, vou a dar lectura ao artigo que vai a rexir basicamente esta sesión e que é o artigo 197 da citada Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral. Os apartados que nos incumben son o apartado primeiro, segundo e quinto, que paso a dar lectura. O alcalde pode ser destituído mediante moción de censura cuxa presentación, tramitación e votación rexerase polas seguintes normas. A primeira delas, a A, indica que a moción de censura deberá de ser proposta polo menos pola maioría absoluta do número legal de membros da corporación, que no noso caso é de 13, e haberá de incluír un candidato á alcaldía, podendo selo calquera concelleiro, cuxa aceptación expresa conste no escrito de proposición da moción. No caso de que algún dos propoñentes da moción de censura formara ou formase parte dun grupo político ao que pertenece o alcalde cuxa censura se propón, a maioría exixida no parágrafo anterior veríase incrementada no mesmo número de concelleiros que se atopen en tales circunstancias. Este apartado foi declarado nulo e inconstitucional pola sentenza do Tribunal Constitucional 134/2025 de 10 de xuño. Este mesmo suposto será de aplicación cando algún dos concelleiros propoñentes da moción deixase de pertencer por calquera causa ao grupo político municipal ao que se adscribiu ao inicio do seu mandato, un apartado igualmente declarado inconstitucional e nulo, en este caso pola sentenza do Tribunal Constitucional 151/2017. A segunda das regras que rexen esta sesión é a que vén establecida no apartado B, que indica que o escrito. No que se propoña a moción de censura deberá incluír as firmas debidamente autenticadas por notario ou polo secretario xeral da corporación e deberá presentarse ante este por calquera dos seus asinantes. O secretario xeral comprobará que a moción de censura reúne os requisitos exixidos neste artigo e extenderá no mesmo acto a correspondente dilixencia acreditativa. O documento así dilixenciado presentarase no Rexistro Xeral da Corporación por calquera dos asinantes da moción, quedando o pleno automáticamente convocado para as 12 horas do décimo día hábil seguinte ao do seu rexistro. O secretario da Corporación deberá remitir notificación indicativa de tal circunstancia a todos os membros da mesma no prazo máximo dun día a contar desde a presentación do documento no rexistro para os efectos da súa asistencia á sesión, especificando a data e hora da mesma. Na letra D establécese que o pleno será presidido por unha mesa de idade que estará integrada polos concelleiros de maior e de menor idade presentes no acto, excluídos o alcalde e o candidato á alcaldía, e actuando como secretario, como xa dixen, o consexa da corporación que acreditará tal circunstancia. A mesa limitarase a dar lectura á moción de censura, constatando para poder seguir a súa tramitación que neste momento mantéñense os requisitos exixidos nos tres primeiros párrafos do apartado A, dando palabra no seu caso durante un breve tempo, se estivesen presentes, ao candidato á alcaldía, así como ao alcalde e ás voceiras e voceiros dos grupos municipais, e logo ya someter a votación a moción de censura. Hai que ter en conta que parte deste artículo tamén foi declarado inconstitucional por conexión cos anteriores aos que fixen referencia. O segundo apartado deste artículo indica que ningún concelleiro pode asinar durante o seu mandato máis dunha moción de censura e que aos devanditos efectos non se tomarán en consideración aquelas mocións que non fosen tramitadas por non reunir os requisitos previstos na lei. O quinto é o apartado que indica que o alcalde, no exercicio das súas competencias, está obligado a impedir calquer acto que perturbe, obstaculice ou impida o dereito dos membros da corporación a asistir á sesión plenaria na que se vote a moción de censura e a exercer o seu dereito ao voto na mesma. En especial, son de aplicación a moción de censura ou non son, perdón, as causas de abstención e recusación previstas na legislación vixente. Outros artigos do noso ordenamento xurídico regulan esta materia, están contidos na Lei Reguladora de Bases de Réxime Local, da Lei 7/85 de 2 de abril, tamén no noso propio regulamento orgánico do Pleno do Concello, aprobado no ano 2007, con modificaciones posteriores á derradeira do ano 2010, e diversos artigos do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais que non vou a facer referencia. Pasamos entón, segundo o indicado, e despois de comprobar os requisitos da moción presentada, á formación da mesa de idade. A mesa de idade queda integrada pola concelleira de maior idade, que neste caso é dona Flora Rubinos Rois, e pola concelleira de menor idade, que neste caso é dona Iria Buide Pena, pola secretaria que lles fala, que é a secretaria da mesa. Pode, por tanto, tomar a palabra a presidenta da mesa de idade. Pois bo día, compañeiros de corporación, autoridades e veciños. Secretaria, eu pido ocupar os asientos hasta cumplimentar o aforo por orden de cola, como está abaixo. Bueno, pues, procedan entón a abrir a porta. Pero é mellor consultar ao xefe da policía, eu creo, eh? Consultamos ao xefe da policía e que decida el, o de seguridade. Isto é importante, claro. Bueno, de cola pa completar. Sí. Nada, estáballe... Bueno, de cola pa completar. Sí. Nada, estáballe comentando á compañeira da mesa de idade que eu considero que é mellor consultar ao xefe da policía, que é o responsable da seguridade dentro, pola seguridade de todas e todos no momento no que estamos vivindo actualmente, que eu creo que, bueno, é unha situación extraordinaria. ¿Qué tal se oye el audio? Es línea, ¿verdad? Es línea, sí. Es un trabajo, pero bueno, Es un trabajo, yo tengo la grande claro. Hasta completar o aforo, que son poucos asientos por orden de cola, si fan o favor. Sí, es que no hay sitio. Sí. ¿Dónde se van haciendo? A que preside esta sesión é a presidenta da mesa de idade, se por favor hai algún oco valeiro, poden entrar. A policía Comisión Executiva. Quen dirixe esta sesión? O dirixindo a secretaria? Unha queixa nese sentido. Esta sesión la a orden de que entre ou non, quen dirixe a sesión? Vamos contigo. Sí. Señor Meijido ou señor? Non ten a palabra, señor Miguel. Continuamos entón, á vista de que parece que non hai, según indicacións, que non hai aforo. Continúa entón a señora presidenta desta mesa, dando lectura á moción de censura. Al amparo de lo dispuesto en el artículo 197 de la Ley Orgánica 5/1985 del 19 de junio del régimen electoral general, los concejales abajo firmantes formulan moción de censura contra el actual alcalde del excelentísimo Ayuntamiento de Lugo, don Miguel Fernández Méndez. Los proponentes incluyen como candidata a la alcaldía a dona María Elena Candia López, concejala de esta corporación municipal. La referida candidata acepta expresamente su candidatura a la alcaldía, constando dicha aceptación en este mismo escrito. Las firmas de los concejales proponentes han sido debidamente autenticadas, de conformidad con lo exigido por el artículo 197.1.b de la Ley Orgánica del Régimen General Electoral. Los firmantes manifiestan, bajo su responsabilidad, que no han suscrito durante el presente mandato otra moción de censura a los efectos prevenidos en el artículo 197.2 de la citada Ley Orgánica. Por todo lo expuesto, solicitan que se tenga presentada la presentada moción de censura contra el alcalde presidente del excelentísimo Ayuntamiento de Lugo, dándosele el curso legal correspondiente. Continuamos exixidos para continuar coa tramitación da moción de censura, segundo o previsto no artigo 197 ao que xa fixen referencia e que quedan constatados, procédese agora a conceder un turno de palabra durante 5 minutos á candidata á alcaldía, neste caso, doña María Elena Candia López. Moi bo día. Moi bo día, gracias presidenta, gracias señora secretaria. Dou tamén os bos días e a benvida aos asistentes, aos medios de comunicación. Non poido saudar a miña familia porque non puido entrar. Interveño nesta sesión plenaria para defender a presentación desta moción de censura que, como decía a asistencia xurídica desta corporación, foi rexistrada fai 10 días, avalada por 13 sinaturas e respetando estrictamente a normativa. Non só a legislación que citou a secretaria, senón tamén avalada polo Tribunal Constitucional que protexeu, sen lugar a dúbidas, as funcións representativas dos concelleiros e concelleiras e delimitou claramente o contido do artigo 23.2 da Constitución española. Tamén o fago despois de ganar claramente as eleccións. Nesta primeira intervención correspóndeme explicar as razóns polas que os 13 concelleiros acadamos un acordo que suma a maioría absoluta no pleno convencemento de que é necesario outro goberno nesta cidade. Necesitamos un goberno que coide aos seus traballadores. Quero, ademais, que as miñas primeiras palabras sexan para eles. O persoal deste concello depositou a confianza e a esperanza nunha relación de postos de traballo que se aprobou no ano 19, que se lle explicou que sería un documento vivo e que todos sabemos que quedou nun caixón o día seguinte. Os traballadores deste concello merecen un goberno que os escoite, que os respete, que coide os seus dereitos e que evite que teñan que acudir aos tribunais unha e outra vez na defensa dos seus dereitos. Permitídeme que hoxe teña presente aquí a un compañeiro, un funcionario, don Gerardo Gayoso Somoza, encargado do servicio de obras. Tivo que encadearse ás portas deste concello para que despois de ir aos tribunais e ter unha sentencia firme, se lle pagara a cantidade que se lle adevedara, 48.000 euros. Eu, coa perspectiva de nacer nunha familia humilde, sei o que importa esa cantidade nunha economía familiar. Os lucenses merecen servicios ben dimensionados e que protexan tamén aqueles que velan pola súa seguridade. Pero este goberno demostrou tamén unha absoluta incapacidade de facer realidade proxectos estratéxicos para a nosa cidade. A praia fluvial, teño aquí unha cronoloxía dende o seu primeiro anuncio, dende o PEPRIN do 27 ata o anuncio do 2011, ata o desistimento do mesmo no 16, ir e vir sen avances e só buscando a confrontación ou o tan desexado plan de rehabilitación dos barrios da Milagrosa e do barrio Feijó, anunciado no 11, no 15, no 19, no 23, como saben, todos eles anos electorales, moitas promesas, cero realidades. Pero tamén un goberno que foi incapaz de dotar de novas instalacións deportivas tan necesarias, polo menos tres acordos plenarios, máis de catro promesas, case 27 anos gobernando, e non temos nin o proxecto, a pesar de contar co financiamento de outras administracións. Un goberno que non exerce as súas competencias, especialmente doída ca de benestar animal. Cantas veces prometeron mellorar as instalacións da actual protectora, no 19 incluso con partida orzamentaria e foto de rigor. Nada se fixo aínda agora, que ten licencia e orzamento. Un goberno que non xestionou nin xestiona con eficacia, nin con eficiencia, nin con transparencia, despilfarrando diñeiro público en proxectos que, lonxe de mellorar a vida dos lucenses, hipotecaron o seu futuro. Un carril bici trazado absolutamente sen xeito, que, por certo, no plan de mobilidade querían cuadriplicar. Unhas caldas que nin se chamaban así, nin por suposto están abertas. Unha rede de circulación do ciclo da auga, máis de 3,5 millóns de euros, inaugurouse no 2011, aínda hoxe non chegou a funcionar. Un edificio verde que tiveron que trasladar a dous traballadores de Vislusa para xustificar a apertura. A catástrofe da fábrica da luz, que ademais dunha indemnización millonaria, aínda hoxe as turbinas están apilonadas nunha nave no Corgo que pagamos o aluguer. Os usuarios das vivendas da Croa agardan 27 anos polos seus títulos, os veciños da Louzaneta 17 esperando o soterramento dunha liña eléctrica. E todo iso nun contexto que se vives no rural e queres facer o teu proxecto de vida, a construción da túa vivenda, súmalle un pozo e unha fosa séptica, porque nin abastecemento nin saneamento. Chámanse progresistas e que apostan polo público, pero teñen máis de 40 contratos caducados en servicios básicos, a EDAR e a TAP, vencidos dende o 2011 e 2012. Un goberno que a cidade sufriu pola falta de entendemento do bipartito e pouca empatía cos traballadores e comerciantes da plaza, coas comisións de festas, pero o chamativo que as asociacións de recreación histórica do Arde Lucus acaban de despedirse aprobándolles as nominativas, que era o que non querían. É imposible dar todas as razóns que xustifican que Lugo merece un cambio en 5 minutos, pero creo honestamente que as que anunciei xustifican que Lugo merece un goberno distinto. Moitas gracias. Ben, seguidamente segue no uso da palabra o señor alcalde don Miguel Fernández Méndez. Moitas gracias, moi bo día a cantos nos escoitan. Interveño hoxe neste pleno cun profundo respeto institucional, pero tamén cunha enorme responsabilidade política. O que aquí se debate non é só unha moción de censura, é moito máis. É unha decisión que interpela directamente a ética pública, aos valores democráticos e ao respeto debido á vontade da cidadanía expresada nas urnas. Porque hai momentos na vida política dunha cidade que marcan un antes e un despois, e este, sin dúbida, é un deses. Este mandato estivo marcado por circunstancias extraordinarias profundamente duras no humano e tamén no político. Lugo perdeu a tres persoas comprometidas co servicio público. As súas ausencias deixaron unha pegada imborrable neste goberno e en toda a cidade. Pretender converter esa dor nunha oportunidade política non só carece de lexitimidade, senón que resulta moralmente reprobable, porque esta moción constrúyese precisamente sobre a ausencia e sobre a dor, e iso define xa desde a súa orixe a natureza desa operación. O Partido Popular viu nesta traxedia unha oportunidade para acadar por vías indirectas o poder que a cidadanía non lle concedeu nas urnas. E concelleiros e concelleiras, non é política en mayúsculas, chámase oportunismo. É utilizar o máis sensible, o máis humano, como ferramenta de cálculo político. E Lugo, créanme, non merece eso. En segundo lugar, esta moción xustifícase sobre unha mentira. Escoitamos reiteradamente, acabámoslo de facer, que Lugo está paralizado, que a cidade non avanza. Pero esta afirmación cae polo seu propio peso cando se contrasta coa realidade. Lugo leva anos experimentando unha transformación profunda. Medramos en actividade económica, Gañamos en poboación, dinamizamos a vida social e cultural e melloramos de forma notable a calidade de vida dos veciños e veciñas. Estamos a desenvolver proxectos estratéxicos, a modernizar a cidade, a poñer en valor o noso patrimonio, a construír un modelo urbano máis sostible, máis inclusivo e máis ambicioso. Negar todo isto non é unha opinión, é unha distorsión consciente da realidade para xustificar o inxustificable. Porque cando non hai argumentos recórrese á mentira, e esa é a base sobre a que hoxe se pretende derrubar un goberno lexítimo. Pero hai algo aínda máis grave. Esta moción excúsase, execútase sobre unha traición á cidadanía. Unha traición que non só é politicamente cuestionable, senón que é moralmente inaceptable. Está sustentada no transfuguismo, unha práctica que distorsiona a vontade popular e rompe o equilibrio que a veciñanza decidiu libremente. Ese equilibrio non era un erro, era a expresión da pluralidade de Lugo. E o máis sorprendente é que esta operación incumple incluso os propios estatutos do partido que a promove. Se no Partido Popular queda un mínimo de coherencia e decencia política, todos e cada un dos asinantes desta moción deberían ser expulsados, porque así o establecen as súas propias normas. Non se pode defender unha cousa e facer a contraria sin asumir consecuencias. O que estamos a vivir non é un contraste de modelos de cidade nin a construción dunha alternativa sólida. Non o é. É unha maniobra política construída sobre a dor, xustificada cunha mentira e executada mediante unha traición. E as súas consecuencias van moito máis alá deste pleno. Xeran desconfianza, fracturan a convivencia, debilitan as institucións, porque cando a cidadanía percibe que a política se move á marxe do que ela decidiu, o que se resiste é a propia democracia. Pero Lugo sabrá xulgar, Lugo sabrá lembrar. Estou convencido de que a cidadanía responderá dentro dun ano nas urnas con firmeza e con dignidade. Teñan por seguro de que o atentado á vontade popular que están a punto de cometer hoxe neste salón de plenos é sin ningunha dúbida o principio do fin político de quen a promove e de quenes a apoian. Miren, a maioría das cousas nesta vida son afortunadamente ou desgraciadamente pasaxeiras. O éxito, a fama, o poder. O que permanece, o que non muda, son os valores e a integridade. Neste sentido, cada un de vostedes quedará marcado para sempre por esta felonía ante a historia e ante os nosos veciños e veciñas. Lugo, e xa remato, non precisa máis confrontación nin máis ruído. Precisa estabilidade, proxecto, compromiso coa súa xente. Precisa todo o contrario do que aquí se está propoñendo. Precisa seguir avanzando en crecemento económico, en cohesión social, en servicios públicos, en calidade de vida, que é exactamente todo polo que desde agora vamos a seguir traballando. Moitas gracias. Continúan entón co seu turno de intervención de 5 minutos a concelleira non adscrita se renuncia a facer uso da palabra. Continuamos entón co voceiro do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, 5 minutos, don Rubén Arroxo. Bo día, moitas grazas e benvidos e benvidas a este pleno de moción de censura, de moción de vergoña, pero sobre todo de moción contra Lugo. Porque cando alguén leva adiante unha moción de censura, leva por algunha razón, e aí aparecen dúas que son completamente antagónicas. A de que sexa polo interese xeral ou a de que sexa por intereses persoais. E é obvio que ao longo da historia houbo casos claros de moción de censura por interese xeral. A máis próxima e coñecida podría ser a moción de censura que recibiu Mariano Rajoy no ano 2018, despois de que o Partido Popular, partido que gobernaba nese momento o Estado, pasase a ser o primeiro partido da historia do Estado español e dos primeiros do mundo condenados por corrupción como organización política. É evidente que ante unha situación así, os representantes públicos teñen que tomar algún tipo de medida, senda esta, e foi esta aplicada polos diferentes partidos, sen que fose necesario ningún tipo de tránsfuga. Pero hai outras mocións de censura nas cales é imposible atopar o interese xeral. Entón, nesas, obviamente, o que inflúe é o interese persoal. Analicemos o caso de Lugo. Cales son os argumentos? Un cargo do Partido Popular comeza dicindo nunha entrevista o 18 de abril que xustifica a moción de censura porque hai fochancas que non se tapan. Sería un argumento moi simplón, demasiado simplón para calquera partido que aspira a gobernar, pero máis tendo en conta que é unha auténtica falacia. As fochancas tápanse cando a meteoroloxía o permite, salvo se son na rúa Serra de Meira, que igual este cargo non sabe que lle corresponden á administración do partido que representa. Pero ante o escandaloso ridículo da primeira argumentación pasamos a algo máis elaborado e chegamos ao 22 de abril, co lema de que se fai para rematar ca parálise que vive Lugo. Ollo, a parálise que vive Lugo despois da tremenda transformación que viviu nestes últimos anos, posiblemente unha das máis grandes en relación a actuacións tempos da historia da nosa cidade. Iso sí, pode ser que dende a bancada popular estivesen pensando na parálise dos 17 anos da tinería, a das décadas do Plan Paradai, e por xa non falar do cuartel de San Fernando, amosando un novo descoñecemento absoluto da nosa cidade e de a quen competen estas actuacións. Un novo argumento que cae só porque a veciñanza de Lugo botou as mans á cabeza en cando escoitou tremendo infundio. E pasamos ao último, o máis actual, o desta semana, que é xa o argumento de desesperación ante o indefendible, que consiste simplemente en dicir que o goberno se aparte e deixe de crispar. Sí, eso foi o que se dixo esta semana. E que é un argumento tan a desesperada que creo que non pensaron nin o que dicían, porque o Partido Popular da señora Candia, que dixese iso despois de todo o acontecido neste mandato, un mandato inédito, dende logo, fixo que esta frase se convertese no chiste de calquera persona nesta cidade. Entón, cal é a razón? A razón queda perfectamente analizada nestes primeiros minutos da intervención. E non creo que haxa unha soa persoa nesta cidade que lle quede algún tipo de dúbida. Incluso os que están a favor deféndenan, pero saben cal é a razón. Pasando a outra cousa, Lugo, ese lugar onde históricamente se chegaban os acordos dándose a man, porque a palabra sempre foi o que máis vale dunha persoa. E unha persoa sen palabra aquí sempre foi un ninguén. E así se construíu esta cidade. De aí que ninguén entenda nin respeta a traición, nin a quen mercadea con traidores. Porque iso aquí sempre tivo un nome. Esas persoas eran coñecidos como os trapalleiros. Porque non hai nada peor nunha persoa que traicionar a súa palabra ou mercadear con quen traiciona a súa palabra. Esas persoas, esas trapalleiras, como aquí sempre se definiu, quedaban fóra de toda reputación por sempre. E usando exclusivamente os termos históricos lucenses, poderíamos chamar a este novo bigoberno que aspira a conformarse como Pacto das Trapalleiras. E todo isto para crear un clima de crispación e inestabilidade que xamais se deu nesta cidade. Todo isto para tirar por terra traballo a cambio da ambición persoal. Todo isto porque deixa de importar a palabra, a responsabilidade polo interese xeral e pasa a ser prioritario o interese persoal. Lugo merece moito máis que o que estamos a ver. E tede en conta unha cousa, Lugo non esquece. E remato cunha cita que se lle alcumou a Miguel Unamuno no Paraninfo da Universidade de Salamanca o 12 de outubro de 1936 ante Carmen Polo e Millán Astray, o día que o fundador da Legión berrou a sonada consigna de «muera la inteligencia». Foi a raíz dunha frase que define perfectamente o que vai pasar hoxe. Venceredes, pero non convenceredes. Continúa co seguinte turno de intervención a voceira do Grupo Municipal do Partido Socialista de Galicia, dona Ana María González Abelleira. Moitas grazas, bo día a todas e todos os veciños e veciñas de Lugo. Pois hoxe, xa se di, estamos ante a culminación dunha farsa promovida polas ansias de poder nun pacto que deforma a esencia mesma da democracia. Un asalto á vontade soberana da veciñanza de Lugo fraguado dende o primeiro minuto na oscuridade dos despachos e cimentado na traición dos principios éticos fundamentais. O que hoxe se executa aquí non é política de altura, é a trama de intereses que despreza a decencia para converter esta alcaldía nun botín partidista. Esta moción de censura. Non ven motivada por a necesidade social nin dun bloqueo de xestión. Nace dunha estratexia de desgaste calculada polo Partido Popular ao frente á señora Candia, baseada na venda dun relato inventado de parálise e inestabilidade contra un goberno lexítimo e eficaz. Artimañas que a propia señora Candia recoñeceu publicamente trapicheando coa señora Reigosa dende incluso antes da adquisición formal da súa acta. Mentras este goberno traballaba a cotío por Lugo, o PP conspiraba nos corredores, tecendo redes para valerse de calquera concelleiro ou concelleira que escollera romper o seu compromiso cos electores e electoras. Pero se cabe máis vergoña é que a maniobra do Partido Popular hasta infrinxe os seus propios estatutos, a súa Biblia, con unha falta moi grave que pode levar ata a expulsión do partido. Señores e señoras concelleiras do Partido Popular, con que autoridade moral van ollar á cidadanía se incumpren o seu propio código ético? Que respeto lles van ter ás leis que nos rixen como sociedade? Quen hoxe asinades esta moción convértese sempre en cómplice dunha fraude democrática que a súa propia normativa castiga taxativamente. Vostedes van máis alá de todo eso e premian a tránsfuga, o transfuguismo, incluíndoa, como prometeu o presidente, nas vindeiras listas electorais do Partido Popular. E eso non lle é política, é unha transacción. Tránsfuga a cambio de sabe quen, que prebendas. Este grupo esixe dignidade. Nós non entendemos o poder como un fin, senón como unha ferramenta de servicio público que mellora a vida da veciñanza. E durante os últimos 27 anos de goberno progresista, Lugo liderou unha auténtica e imborrable transformación urbana, rural e social. E vostedes van liderar a traición por sempre. E hoxe remata a responsabilidade dun goberno que alza a cabeza, coa conciencia tranquila e co orgullo inmenso de ter servido a nosa cidade, con lealdade e transparencia. O agradecemento máis sincero a quen de verdade fai que este concello seña o que é. En primeiro lugar, ás persoas que depositaron a súa confianza en nós, a toda a poboación en xeral. Por suposto, tamén ao funcionariado municipal. Grazas pola profesionalidade, o rigor, sendo ese motor invisible que permite que Lugo funcione día a día. E grazas tamén, como non, a todas as persoas que prestaron servicios a esta casa dende calquer ámbito, en especial aos compañeiros e compañeiras de goberno, con quen compartimos esforzos, ilusións, pero tamén momentos difíciles, pero sempre co obxectivo moi claro, o obxectivo común de mellorar Lugo. E indispensablemente teño que ir rematando con un recordo cheo de afecto e gratitude para aqueles compañeiros e compañeiras que xa non están, pero que son aínda hoxe parte activa desta gran transformación de Lugo. O seu esforzo é a nosa pegada e en conxunto é o que hoxe nos permite decir que Lugo é mellor. Non hai máis honra que ser a voz da veciñanza para facer realidade as aspiracións colectivas. E seguiremos traballando pola dignidade, pola coherencia, polo futuro desta cidade que tanto amamos. Lugo e o tempo poñerán a cada quen no seu lugar. Teñan por seguro que cada paso dado, cada proxecto acadado, foi feito co corazón posto na veciñanza a que nos debemos, e así seguirá sucedendo, quedando sempre á enteira disposición do Lugo das boas persoas. Continúa co seu turno de intervención o voceiro do Grupo Municipal do Partido Popular, don Ramón Cabarcos. Bo día. <clears throat> Interveño en nome do meu grupo municipal coa vontade de explicar coa maior coherencia e honestidade posible a lexitimidade, a necesidade e o senso desta moción de censura. A súa lexitimidade nace de xeito sinxelo e suficiente da súa legalidade. A moción de censura é un instrumento para resolver situacións nas que se configura unha maioría alternativa de goberno. Iso é o que semella acontecer e, por tanto, corresponde empregala. Iso non é unha alteración do sistema democrático, senón parte do seu correcto funcionamiento. E se este funcionamento resulta mellorable, só procede acatalo. E se cabe, modificalo despois, pero ningunha outra cousa. Esta moción precisa de 13 votos dos 25 que compoñemos esta institución. Tamén precisa de que non todos votemos ao candidato co que concorremos aos comicios. Pero iso non é unha novidade, xa ten acontecido. Alo menos en tres ocasións neste mandato e pleno. Foi o candidato señor Arroxo quen reiteradamente non tivo o voto de algún compañeiro da súa lista. Eso, e non foi só de un concelleiro. O que fixo foron cinco os que en tres ocasións votaron por un candidato que, de acordo co seu criterio, crían máis axeitado que o seu propio candidato. E non foi un apoio pasivo. Fíxose asumindo coa mellor disposición responsabilidades de goberno. Hoxe tamén os 25 concelleiros votaremos en conciencia e coa mellor vontade, a favor ou en contra da candidatura que hoxe se presenta. A súa necesidade sae da urxencia por mudar a deriva ideolóxica que lévanos a encadeados fracasos dende hai moito tempo. E iso non se pode acadar evitando decisións complexas como esta, senón adoptándoas cando é preciso. E nós creemos que agora o é. Non falamos para aqueles que sintan hoxe decepción, tampouco para os que con igual lexitimidade sintan ledicia, nin aos primeiros, nin aos segundos imos convencer hoxe doutra cousa. Falamos para os cidadáns expectantes, que son a maioría, os que non se pronunciarán na rúa, nin hoxe nin mañá, senón que farán iso á vista dos nosos feitos. Algúns destes cidadáns levan moitos anos vendo que chegaron grandes cantidades de diñeiro dende institucións europeas para seren empregadas coa mellor das intencións, pero con escaso tino, en proxectos con pouco ou con ningún valor engadido para a cidadanía. Non é necesario lembrar agora os moitos exemplos deste pouco tino. A intervención no estratéxico barrio do Carme ía facelo rexurdir e hoxe aínda languidece. O proxecto multiecolóxico quedouse nunha carísima escultura habitable sen apenas proveito. A muda do pavimento intramurallas foi un erro construtivo difícil de corrixir hoxe e un caos de mobilidade que urxe ser ordenado. Terase que refacer a idea dunhas bañeiras de auga quente hoxe pechadas, reverter o dano causado por un carril bici sen usuarios ou dar solución ás rúas con obras cerradas e sen poderse rematar. E outros moitos nos que é moi difícil atopar proveito para Lugo. O derradeiro é esa promesa de mobilidade tan alonxada da realidade lucense. E nós pensamos coa mesma boa intención que non lle negamos, que a mesma boa intención que non lle negamos aos que a idearon, que pode ser a hora de destinar recursos con outro criterio, alonxado dos idearios que agochan problemas reais e evidencian os inexistentes. Creemos que se chegou o intre de deixar de solucionar problemas que non existen e resolver os que sí existen. O seu senso basea nesa necesidade de estabilidade institucional. Hoxe non existe unha maioría suficiente na corporación. E se corresponde co actual goberno. A presentación e votación desta moción acredita que ocorre esa situación. Nun sistema representativo é preciso que exista esta correspondencia entre maioría política e goberno efectivo. Se iso se perde, xérase unha situación de debilidade e de incerteza na xestión ordinaria. Esta moción formúlase como unha resposta institucional a unha realidade política obxectiva, que é a dun goberno que hoxe non ten maioría. A nosa intención é que a partir deste intre, se a nosa candidatura recibe o apoio maioritario do consistorio, que os nosos esforzos e o noso traballo fale por nós. Coidamos que esta moción, hoxe enchida de razón, e que esta razón crecerá co tempo, dende mañá mesmo hasta os vindeiros comicios e máis alá, cando os nosos resultados nos procuren unha confianza suficiente para seguir gobernando. Todos estamos aquí coa idea de procurar unha vida mellor para os lucenses. Nin un só de nós está aquí motivado por un interese diferente a este. Esta convicción esténdoa a todos os funcionarios e ao personal de servicio desta entidade municipal. Co voto que hoxe emita cada un de nós, se amosará esa vontade, segundo o mellor criterio de cada un de nós. Gracias. Ben, continuamos entón finalizadas. Ben, continuamos entón dadas por finalizadas as intervencións pola mesa de idade, vamos a someter a votación a moción de censura. O noso regulamento orgánico, no seu artigo 115, prevé a votación nominal. A votación nominal consistirá no chamamento por orde alfabético de cada un dos concelleiros e concelleiras desta corporación para que respondan se están a favor da moción de censura con un sí, se están en contra da moción de censura con un non ou se queren manifestar a súa abstención. Para elo, prégolles, por favor, que cando sexan Nomeados, se levanten, bueno, activen o micrófono, por favor, se levanten, manifiesten o sentido do seu voto. Entón, iniciamos a votación. O primeiro deles é don Antonio Ameijide Osorio. Sí. Sí. Don Rubén Arroxo Fernández. Non. Dona Iria Buide Pena. Non. Don Jorge Bustos Atanasio. No. Don Ramón Manuel Cabarcos Rodríguez. Sí. Dona María Elena Candia López. Sí. Dona María del Mar Carballas Piñeiro. Sí. Don Damián Carballo Méndez. Sí. Dona Silvia Colmenero Guzmán. Sí. Don Gustavo Enrique Díaz Rey. Sí. Don Miguel Fernández Méndez. Non. Dona Tereixa, perdón, Antía Ferreiro Tallón. Non. Don Agustín Gallego Vigo. Sí. Dona María Aurora Aída Goás Castro. Sí. Dona Ana María González Abelleira. Non. Dona María Eugenia Iglesias Vargas. No. Dona María Cristina López Fernández. Non. Dona María de los Ángeles Novo Martínez. Non. Don Alexandre Penas Roivás. Non. Dona María Reigosa Castro. Sí. Don Mauricio Vitorio Repeto Morbán. No. Dona Flora Rubinos Rois. Sí. Dona Cristina Sanz Arias. Sí. Don Waldir Sinisterra Restrepo. No. Don Javier Vázquez Prado. Sí. Son 13 votos a favor. Bueno, declara a presidenta da mesa, segundo os cálculos efectuados, o seguinte resultado. Votos a favor da moción de censura, 13, votos en contra, 12, abstencións, 0. A vista do resultado da votación, prospera, polo tanto, a moción de censura contra o alcalde don Miguel Fernández Méndez por 13 votos a favor e, polo tanto, queda proclamada alcaldesa doña María Elena Candia López. Para a toma de posesión do seu cargo é necesario que neste mesmo acto xure ou prometa, perdón, conforme o que teña por convinte e segundo a fórmula legal establecida no Real Decreto 707/1979 de 5 de abril. A pregunta que lle vou a facer é a seguinte. Xura ou promete pola súa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcaldesa do excelentísimo Concello de Lugo, con lealdade ao rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, xuro. Moi ben, seguidamente, feito este xuramento, por parte da presidenta da mesa de idade, váiselle facer entrega da insignia da corporación e do bastón de mando, pasando, unha vez que o recolla, a presidir esta sesión. Espera, espera. Tío del alma, tío. Pasas a presidir. Joder, tío, cómo que levanta. Por favor, es que el pleno aún no ha terminado. Un segundillo. Un segundo. El pleno aún no ha terminado. El pleno aún no ha terminado. Antes de que sea el discurso que se acerque hacia los cánones. Sí. Imos empezar con Flora, cando cámaras. Sí. Imos empezar con Flora, cando cámaras. Un minuto solo e... Bueno, ya está. Vamos al discurso e logo colocaros e logo ya empezamos ca académica. Gracias. Por favor, Elena. Gracias. Continuamos ca sesión, sí. Nada, no pasa nada, tío, me puse mala hostia ese día. Pasa a presidir a sesión a alcaldesa doña María Elena Candia López. Prego que, bueno, cada un ocupe os seus escaños. Moi bo día a todos e todas. Diríxome agora a vostedes como alcaldesa do Concello de Lugo despois de acadar os 13 votos que garanten a maioría absoluta. E, por suposto, o meu agradecemento aos compañeiros e ás compañeiras que o fixeron posible. Hoxe non é un día máis, hoxe é un día deses que quedará na miña memoria. Como sempre, quedaron todos aqueles nos que iniciaba unha nova responsabilidade. Iniciaba ou remataba, porque vendo a reacción do anterior goberno, eu tamén sufrín unha moción de censura na Deputación, recordaredes moitos dos medios estabades alí, e a actitude, dende logo, foi totalmente distinta. Co paso do tempo, cada unha das responsabilidades que fun asumindo, con máis experiencia, pero coa mesma honestidade e co mesmo compromiso e, se cabe, con maior ilusión por estar á altura das expectativas da confianza depositada. Díxeno na primeira intervención. Hai unha razón fundamental pola que hoxe estou aquí, porque ganamos claramente as eleccións nos comicios do 23. Pero, sobre todo, despois de moito traballo, despois de moito equipo e despois de moito proxecto. Chego cunha profunda convicción de que outro Lugo é posible, de creer que Lugo merece máis e, sobre todo, de non deixar nunca de intentalo. Agradecida, pero tamén moi consciente da responsabilidade que asumimos. Moi agradecida, especialmente neste contexto, por todas e cada unha das mensaxes de ánimo destes días. Confeso que non fun capaz de contestalas todavía todas. Agradecida por cada aperta, por cada consello. E agradecida tamén que hoxe quixeran, non foi posible, que me acompañaran tanto meu pai como meu padriño, que ademais de darme a vida, pois déronme o apellido, agardo que non lle afecte todo o que escoitou fora. Porque sabe, evidentemente confía en min, déronme os valores e as ensinanzas dunha familia moi humilde, pero profundamente honesta. Nunca trapichei, nin trapicheo, nin trapicharei. Educáronme na creencia de que o esforzo e o respeto e a responsabilidade é a única maneira de avanzar. Unha familia que me recorda sempre de onde veño e que me acompañou Tamén sempre nesta pasión pola política e polo servicio público. Despois desta mínima referencia persoal e despois de defender absolutamente a legalidade do que acabamos de facer e tamén a honestidade, remato de falar de min. Isto hoxe non vai de min, isto vai de Lugo. Desa cidade e das súas xentes que me acolleron, porque Lugo é unha cidade que nunca pregunta onde naciche. É profundamente acolledora, que me falou, que me ensinou, e que estando ao seu carón me deu forza para liderar o que hoxe comenzo. A miña maneira de traballar estando ao lado da xente, con humildade, con proximidade, con empatía e gobernando para todos, tamén para os que hoxe están enfadados. Lugo necesítanos a todos. Lugo necesita unión, traballo e respeto. E iso é o que vai a definir o noso goberno. Sen rencor, efectivamente, porque todo o que se leva vertido sobre a miña persoa e a dos meus compañeiros nos últimos tempos, a verdade é que facer un enorme exercicio de non rencor, pero non son rencorosa. Pensamos en positivo, tendemos a man, como fixemos sempre dende a oposición. Leales en todos e cada un dos momentos difíciles. Recordaredes que recentemente aínda fixo ese agradecemento á familia de Paula Alvarellos, en paz descanse. Como sabedes, unha das miñas pasións é a lectura. E recentemente remataba un libro que decía que na oposición importa o que dis e no goberno importa o que fas. E é así. Por iso hoxe quero anunciar o que imos facer. Son unha municipalista convencida, unha constitucionalista convencida, que respeto a todos, tamén aos que non opinan como a min. Creo que a administración máis próxima aos cidadáns é a que mellor coñece as súas necesidades e por iso, estando máis preto, é tamén a que mellor lles pode dar solucións. O día que rexistramos esta moción de censura, presentamos un plan de acción de 50 medidas para Lugo. Sabemos que un ano é moito ou pouco, según como se interprete, pero en todo caso suficiente para deixar unha fonda pegada. E traballaremos para revalidar esa confianza. Queremos que Lugo recupere o orgullo da cidade. Queremos un Lugo que poña as persoas no centro, con unha acción de goberno de marcado carácter social, destinando recursos a quen máis o necesita, apoiando as entidades con proxectos coñecidos. Vou citar unhas poucas, e sabemos todos que hai moitas máis, pero os delas xa están enriba da nosa mesa. Alume, Adace, Alucén, Afalu, Capaces, e todas as que chamen á nosa porta, porque sabemos que é aí en donde deben estar os nosos esforzos, sendo áxiles nas sinaturas dos seus convenios e sensibles ás necesidades que teñan ou que poidan chegar a ter. Queremos avanzar na diminución da lista de espera no servicio de axuda no fogar. Os nosos maiores, a xeración á que lle debemos todo. Tamén teñen que estar no centro das nosas políticas e non só cando teñan unha necesidade estrictamente asistencial. Por eso, impulsaremos o Consello do Maior, esa demanda á que lle demos a nosa palabra e que cumpliremos. Poden aportar moitísimo á nosa cidade. Queremos reforzar os servicios de conciliación necesarios para que a igualdade, un reto de todos, sexa efectiva e real. Queremos coidar tamén dos novos lucenses, os que veñen de máis lonxe a traballar e construír o seu proxecto de vida aquí, con asistencia profesional e traballando codo con codo cos colexios profesionais para que teñan unha atención áxil pero tamén rigurosa. Aprobaremos un plan municipal de saúde mental. Estaba xa no noso programa, entendemos que tamén é necesario. Queremos reforzar as plantillas dos profesionais que nos coidan. Comprometínme persoalmente con eles e farémolo ben. A seguridade ten que ser unha prioridade da nosa cidade, e será. A mobilidade, sen dúbida, foi unha das razóns polas que demos este paso. O plan de mobilidade recentemente aprobado non ten apoio no noso proxecto. Creemos que está mal deseñado, que provocaría daños irreparables e que cuadriplicar eses quilómetros de carril bici nos itinerarios deseñados a curto, medio e longo prazo é malo para a cidade. Modificarémolo, así como reforzaremos a dotación de prazas de aparcamento tan necesarias. Melloraremos o transporte público, que presenta carencias importantes, recoñecidas expresamente nos propios documentos do anterior goberno. E poñerémonos realmente na axenda política como reto real a eliminación dos tapóns urbanísticos tantas veces prometidos e que pouco se avanzou. Hai que recuperar o entendemento e a colaboración e cooperación con outras administracións. Díxeno e digo, e Lugo necesítaas a todas e necesita que esa colaboración e cooperación dende o consenso sexa efectiva. Comprometémonos a asinar de xeito inmediato o convenio para dotar de abastecemento e saneamento a parroquia de Esperante. Levamos loitando moito para que conte con fondos. Toca executalos. A zona rural merece servizos e merece dinamización. O verán pasado presentamos o noso proxecto da praia fluvial, fixémolo pública a ubicación e agora con responsabilidade de goberno temos que avanzar para que se converta nunha realidade. Tamén tramitaremos de xeito urxente a cesión dos terreos do Sagrado Corazón para poder construír o centro de saúde tan necesario que tamén conta con financiamento dende hai anos, que ademais esta intervención permitirá mellorar os problemas de accesibilidade que teñen varios dos edificios do barrio. Agardo que en breve comecen as obras de Serra de Meira, polas que tanto loitamos para que se desbloquease ese proxecto de Plan Paradai. Primeiro, para que se executara esa intervención que aminoraba o risco de inundacións en Serra de Meira e agora toca avanzar na estrada das Gándaras. Queremos recuperar un San Froilán para todos. E queremos tamén, coordinando e ca directiva da Protectora de Animais, empezar as obras de renovación das actuais instalacións inmediatamente. Unha anécdota. No ano 2015, sendo presidenta da Diputación, tramitei a cesión da parcela lindeira para uso e desfrute dos nosos animais. Será ahora unha verdadeira honra que 10 anos despois poida seguir contribuindo en avanzar e mellorar as instalacións. Unha cidade tamén se define por como coida os seus animais. Hai que mellorar o estado e incrementar de zonas verdes. Denunciábamos fai pouco o estado do Parque Marcos Cela, aínda que o Goberno non opinaba o mesmo, pero nós sí, así como a mellora de parques infantís ou o estado de firmes de rúas moi deterioradas, que aínda hoxe escoitábamos que tampouco era así. Cumprindo as instruccións de Europa, evidentemente, eliminaremos os tramos de carril bici infrautilizados, abandonados e sen sentido, e rediseñaremos en outras zonas en donde poidan ter algún uso. Dende mañá traballaremos na solución técnica para garantir a seguridade nas zonas de baixas emisións. Sí, preocúpanos cada lucense que se cae nas obras do centro. Temos a obriga de poñer a funcionar as mal chamadas caldas de xeito útil para a cidade. A dinamización económica é o noso reto, por iso crearemos a Oficina Económica de Lugo e activaremos a Mesa do Comercio Local. A marca Lugo Cidade Universitaria ten que ser un signo de identidade e conveniar con eles para aproveitar ese talento. Asinaremos de maneira inmediata o convenio que redactou a FEGAMP para permitir que as instalacións deportivas da Consellería de Educación poidan convertirse en instalacións municipais con seguridade despois do horario lectivo. E queremos que o pabillón da OJE teña unha vida e un papel de revitalización do noso centro. E, por suposto, cumpliremos co plan de rehabilitación e dinamización da zona norte. Todo iso farémolo, empecé a miña intervención e remato esta, coidando os nosos empregados municipais. Con eles tamén asumimos moitos compromisos, aos que lles adianto que serán os primeiros en ser convocados mañá mesmo. O comité de empresa e a xunta de persoal para poñer á súa disposición e traballar dende o primeiro día na atención ás súas demandas. Son algunhas das cousas que faremos, porque estamos cheos de ilusión e de ganas. E farémolo dende a cercanía. Queremos que un día á semana, literalmente, as portas deste concello esteñan abertas para todo aquel veciño que queira achegarse xunto a nós. Iremos facendo paso a paso e contando absolutamente con transparencia todas as nosas decisións, gobernando para todos, con cada decisión explicada, con cada paso visible e coa convicción de que Lugo merece un goberno que escoite, que cumpra, que traballe cada día pensando únicamente na cidade e en todos os lucenses. Desde hoxe abrimos unha nova etapa, un tempo de diálogo, de xestión e de compromiso. É un tempo para seguir poñendo a Lugo por diante de todo. Como dicía antes, Na oposición importa o que dis e no goberno importa o que fas. E quero precisamente que sexa o que facemos, a nosa acción de goberno, o que fale de nós, e que fale de xeito responsable, traballadora, seria e comprometida. E unha última reflexión. A todos aqueles que nos levan apoiado moitísimos anos e que permitían que ganásemos as eleccións, hoxe sei que é un día histórico. A todos eles pido, por suposto, pois a maior da humildade, o exercicio responsable de cada unha das manifestacións públicas e o traballo que, como veu facendo hasta ahora, que agora evidentemente lucirá máis porque temos a posibilidade de gobernar. E aos que por algunha razón non comparten a nosa decisión, tamén lles pido unha oportunidade. A nosa acción de goberno intentará convencer de que efectivamente teñen razóns para creer en nós. E como decía o compañeiro Cabarcos, os que están expectantes, pois tamén lle pediremos a confianza e será os feitos os que, sen dúbida, intentarán convencer de que este equipo honesto e traballador solo deu este paso para construir un Lugo mellor. Moitas gracias a todos. Por rematar a sesión, non? Ah, por rematar a sesión. Por rematar, sí. Sí, pero xa entrou o alcalde. Entrou ben. Entrou para dentro outra vez, sí, volve. Están volvendo todos ahora. Salen, entran, salen. Vuelve que xa no te dejan entrar la policía. Si non nos conocen, pois. Bueno. Tenemos una reunión de grupo. Pero vamos a hacer una foto en las escaleras, ¿sí o no? Sí. É que non se lle ven a maioría. Claro. Sí, pero bueno. Es que si no, no se ven. Ya, pero yo Hostia. Con Paco. Hola, Paco. Bien, bien. Non me levanta. He visto aí a todo. Venga. Bueno, va. Damián, porfa, a foto. Sí. Mira, pobre este. No, merda. No. Nada. Nada, sin problema. Pero para. Acabo de decirse al jefe, ya vio que tenía una llamada. Pero que se dedique a Non sei, xa parece Esto non marcha xente, sabe? Estás como. E con esas Estaba buscando. Voulles preguntar se vale. Bueno, xusto nestes momentos creo que sai Elena Candia. ¡Zorra! ¡Zorra! A mafia do PP, aí se ve. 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 Democracia sí, Trump no. Democracia sí, Transfugismo no. Democracia sí, transfugismo no. Democracia sí, transfugismo no. Lugo non se vende, Katia, atende. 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 Lugo non se vende. Lugo non se vende. Lugo non se vende. Katia, atende. Lugo non se vende. Lugo non se vende. Lugo non se vende. Lugo non se vende. Lugo non se quere. Lugo non te quere. Candia, atende! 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 Lugo non te quere. Me hacía falta un megáfono. Había que traer un megáfono, un altavoz, un algo. Aire que. Vamos todos no paro, que estamos. Vamos a acabar de ver. Lugo non te quere. Candia, atende! Lugo non te quere! Candia, atende! Lugo non te quere! Lugo non te quere! Candia, atende! Lugo non te quere! Bueno, pois interrompemos antes a conversa que vamos ter con Lara Méndez, secretaria de Organización e alcaldesa de Lugo, ao inicio do mandato, porque pensamos que iba a saír Elena Candia, aínda non o fixo. Bueno, unha situación un pouco tensa agora nesta praza despois dun pleno que ao final pois saíu como esperaba, non? Con Elena Candia alcaldesa despois desta moción de censura, apoiada nunha exconcellera do socialista tránsfuga agora, María Reigosa. A ver, unha situación tensa porque provocaron eles esta situación. O feito de que queira asaltar unha alcaldía que non lle deron as urnas, pois indigna toda unha cidadanía. E hoxe o que se ve aquí é unha inmensa maioría de cidadáns indignados porque intenta arrebatar o que non lle deron as urnas, non? E polo tanto, creo que Lugo non vai perdonar, Lugo non esquece, no ano 27 a cidadanía decidirá, estou convencida que vai a decidir novamente que quere un alcalde socialista e un goberno progresista para a cidade de Lugo, porque aparte, entre outras cousas, tamén se aproveitou de unha trásfuga que puxo o prezo, pero tamén da dor de toda unha cidade pola perda dunha alcaldesa como Paula Alvarellos e pola perda de dous compañeiros, Pablo Permuy e Olga López Racamonde, que hoxe fai un mes que finou. Hoxe o alcalde Miguel Fernández, o alcalde saínte, pois xa expresaba tamén esa dor polo pasamento dos compañeiros. En cambio, Elena Candia non fixo esa mención, pero sí fixo un repaso de todo o desgoberno que ela denunciou aquí en Lugo. Non sei se vostede está de acordo con ese diagnóstico. En absoluto, é dicir, non pode haber desgoberno cando unha cidade se está transformando, cando hai obras, un dá un paseo pola cidade de Lugo, está media cidade levantada, porque se están mellorando infraestructuras, se están mellorando servizos, se está traballando nunha intermodal que o Partido Popular meteu nun caixón, a pesar de estar o proxecto contratado, unhas conexións ferroviarias como nunca tivemos, unhos proxectos que están transformando Lugo e que ademais, o digo a día de hoxe, serán os que en breve esteña poñendo en valor a señora Candia, o goberno e os proxectos do Partido Socialista. E como encaran este próximo ano que queda por diante? Temos as eleccións en ano e 2 semanas prácticamente. Como vai ser este ano para o Partido Socialista en Lugo? Bueno, para o Partido Socialista vai a ser igual. Vai a traballar por e para Lugo como levamos facendo durante 27 anos dende o goberno e agora asumiremos pois o noso papel na oposición con rigurosidade, con responsabilidade, con honestidade e sobre todo con boas persoas, porque van a seguir sumando para Lugo, van a seguir pedindo proxectos bos para Lugo e van a facer a labor ahora de control e fiscalización que nos corresponde na oposición, convencida que nun ano teremos novamente a Miguel Fernández como alcalde, porque así o van a decidir os veciños e as veciñas e non unha trásfuga con un mercadeo por parte da señora Candia. E xa para rematar, imaxino que decepción ante María Reigosa por ir nesas listas do PSdeG, que cree que vai acontecer con ela? Pois eso xa non me corresponde a min decir, non sei que papel lle ten pensado a señora Candia. Un papel que en todo ano ten en todo caso ten unha duración que vai a ser dun ano. Despois no ano 27 non a vai a coñecer a esta persoa. O tempo dá quita razón e falaremos no ano 27 sobre isto, pero tamén unha persoa que decepcionou en primeiro lugar aos seus compañeiros de corporación, en segundo lugar ao Partido Socialista, porque ele era unha persona que levaba anos militando e polo tanto se lle presupón un compromiso, unha ideoloxía e un proxecto en común, é unha decepción a toda unha cidade, porque polos seus intereses persoais vendeu a cidade de Lugo. Pois Lara Méndez, moitas grazas por atendernos. Deixamos, bueno, pois seguir aquí nesta protesta, veremos como está, porque agora vemos unha especie de calma á espera de que saia ou non Elena Candia. Bueno, non sei se salirá pola porta de diante ou pola porta de atrás, como xa saliu, pero que unha alcaldesa que acaba de coller o bastón de mando teña que salir pola porta de atrás ao grito dos veciños e das veciñas que Lugo non a quere, a verdade é que non é un moi bo comezo para a señora Candia. Grazas, Lara. Pois imos a seguir, imos con meu compañeiro Senén a ver se, pois, imos a intentar falar con Rubén Arroxo, que é o teniente de alcalde saínte, portavoz do BNG no Grupo Municipal de Lugo, que o temos por aquí. Bueno, todo isto á espera de que saia ou non Elena Candia, que iso pois vai nos obrigar a variar este directo. Vou a saltar aquí a Rubén. Rubén, perdón, como estás? Aquí, Oye, aquí en directo. Cando queiras, eh. Pídelle o meu teléfono a Julio, se queres. Bueno, pois imos esperar mentras o portavoz do BNG se despide aquí da xente que está congregada na praza e imos esperar este momento de calma porque estamos un pouco á espera de se sai Elena Candia ou non. Un pleno, bueno, no que se viron tamén un pouco emocións, un pouco a flor de pel por como foi este mandato e tamén por como remata este goberno bipartito. Sí, a ver, foron 7 anos moi intensos durante este goberno, no que vivimos momentos moi duros, primeiro o COVID, despois os falecementos, que houbo 3 falecementos nesta corporación, os falecementos aparte foron no último ano, foron momentos moi duros e aínda así temos que decir, porque isto é algo obxectivo, se collemos os datos de todo o que se fixo neste tempo, estes 7 anos foron os 7 anos nos que Lugo avanzou máis, no que tivo máis proxectos executados, por moita diferencia. Entón, nun momento no que Lugo está avanzando máis, no que Lugo por primeira vez supera os 100.000 habitantes, que superou hai pouco máis dun ano, nun momento que se baten récords de todo tipo, récords de visitas turísticas, récords de investimentos, que o Concello está máis forte que nunca, unha xogada como esta non a entende naide. Eu creo que nin os propios membros do Partido Popular o están entendendo, outra cousa é que o teñan que defender por disciplina, pero eu estou convencido que vendo as caras que tiñan os propios concelleiros e concelleiras hoxe no pleno, non estaban de acordo, porque quen é de Lugo e vive en Lugo e fala ca xente de Lugo, ve que aquí está todo o mundo en contra, e polo tanto, agora o que queda é traballar un ano para volverlle devolver a dignidade a este concello. Falaba Elena Conde de desgoberno durante estes 3 anos. Claro, e que é o desgoberno? Elena Candia estaba toda a semana en Santiago de Compostela e cando non estaba en Mondoñedo, porque ela preséntase en Lugo de Mondoñedo, non sabe nin o que está acontecendo en Lugo e non sabe, polo tanto, todas as transformacións que están levando a cabo. E de aí que Candia pois use esa frase que é surrealista, de feito foi o chiste desta semana entre moita xente, falar de parálise, desgoberno, era o chiste, porque o que vamos ver agora sí que é un desgoberno, porque vai ser un bipartito de Partido Popular cunha tránsfuga, algo inédito. Cal cree que será o futuro de María Reigosa? Eu creo que María Reigosa, o PP, en canto deixe de necesitala, vaina deixar tirada, porque así funciona o Partido Popular cos tránsfugas. E María Reigosa pois vai pasar a ser unha ninguén despois de todo isto. Pero lamentablemente quen vai sufrir as consecuencias vai ser Lugo. Lugo vai sufrir as consecuencias de un ano de inestabilidade que entra agora e dun ano de desgoberno que é o que vamos ver. E como encara o BNG este ano que queda de caras municipais? Con vostede como candidato, teño que preguntar tamén. Pois, bueno, primeiro vai haber unha asamblea neste mes na que se decidirá quen encabeza a lista, a militancia ten que ter voz, e a partir de aí o BNG vai vai traballar a tope como sempre o fai. Como sempre traballamos estes 7 anos no goberno, pero como traballamos nos anos anteriores dende a oposición, nós vamos a traballar sempre a tope por Lugo, estemos onde estemos, ademais por unha razón. Nós non nos presentamos dende Mondoñedo e votamos a semana en Santiago. Nós somos xente que nacimos en Lugo, que nos criamos en Lugo, que vivimos en Lugo, que queremos vivir toda a vida en Lugo, non vamos marchar de aquí e que queremos esta cidade e vamos a traballar por ela estemos onde estemos. Xenial, pois Rubén Arroxo, portavoz do BNG, moitas grazas por atendernos. Bueno, imos seguir aquí neste directo a ver que sigue acontecendo e tamén pois imos intentar recoller máis testemuñas da xente que está hoxe aquí concentrada fronte ao Concello de Lugo. Moita xente pensa, xente Vai salir, ora, a alcaldesa vai salir pola porta. Es que non sabía yo de eso. Sale por aí. Pero vamos a. Non me acordo onde foi. Aquí. Aquí un programa, claro. Aí seguimos. Si estás contento. Bueno, a ratos, como a todos. Hai días mellores e días peores. Estuvo ayer. Estaba aí, que eu creo que non entendeu. Mírala cómo se acojona. Pois carallo do chico. Mira como pesa, eh. Qué calorazo, ¿eh? Cando chegou a hora que veo moito barullo antes, foi por atrás. Con un voto es igual te llevo a concejal. Vos, aquí Ah, estaba buscando. Que sabe? Nada, que teño que vou subir polo trípode, porque senón non aguanto. Ah. Un segundo. Vistes Está en directo, que total agora, sabes? Nah, además eles non van salir, eh. Bueno, están esperando, que falei agora con Pepe e todo. Non sei. Isto vai seguir na Telegaita. Nah, non te rayes. Eu creo que sí. Pero Si se pode. Se non está en portada, non sei. Espera. Xa está. Xa non baixa, eh. Isto acabouse. Estou con retraso mental brutal. Ah, polo sol, eu vou para dentro. Volveu pa dentro. Que tal se vive sin ser alcalde logo? Bueno, pues mira, ahora traballando máis que Dios, pero en Santiago, máis, No, en Santiago máis. Pero desconectando un pouco. Ahora que me van a meter á alcaldesa, entonces aburrido. Que salga, non? Non creo. Estamos para dar inicios ao goberno, se non van levar nada ao total, porque non quere. Sí, ahora está con externa y está. ¿Cuántos equipos de televisión española? Ter frío. Como se comporta no Parlamento? Que dice a Paula? Que dice a Paula? Que nos vayamos, hoxe. Ela está despedindo, vaise. A Paula vaise. Hasta luego, Pili. Chao, eh. Hai que esperar. Non quero la deixar. Deixar sola antes de hablar, hablar, hablar. Se habla cando queira. Ai, va, non se lle acabarán as pilas a ese da sirena. Oh. Ten pilas bastante. Madre mía. Vese para lá, eh? Vese para lá. Non sei se está aí. No, o sea, falamos en cuestión de prensa que avisaba que estaba despedindo ahora, pensaba que Xa de perdidos xa non sei. Para salir ahora de presencial. Vamos a intentar, hasta que quedemos aí a uns metros. Sí, no, hai que A prensa está aquí. Va. Vale. No, vamos a intentar. No.